Son Sergio Domínguez Louro, son concelleiro e portavoz do Bloque Nacionalista Galego en C. Pois atopámonos na praia de Caneliñas, un lugar xa mítico casi, porque foi a última baleeira que existiu no país, e nas últimas semanas vimos de recibir pois atónitos como a demarcación de costas pretende facer obras de mellora no entorno e pois anuncia vía pois xente, funcionarios e traballadores que viñeron aquí a inspeccionar o lugar, pois anuncia que van a retirar a rampa por onde subían as baleas cara a propia baleeira e o muro que está ao lado, o muro de mampostería que está ao lado, non? Nos consideramos, dende logo, que hai maneiras de mellorar o entorno, pero precisamente non son isas as que hai que levar adiante, non? Sería, pois, por suposto, sería necesario mellorar a baixada cara a propia praia, sería necesario pois reconstruir o dique que había para que baixaran as lanchas dos mariñeiros, sería preciso, pois seguramente, facer un acceso peonil adecuado ou liberar os camiños de carro que había por dentro da baleeira, que existen por dentro da baleeira e que os están pechados porque o propietario do terreo pois meteulle un candado e segue prohibindo o paso, non? Hai demasiadas cousas que se poden facer, por suposto, neste lugar tan emblemático, un dos lugares máis bonitos da Costa da Morte e, por suposto, tamén de C, pero non son esas as obras que son necesarias, como dixen antes. En calquer caso, consideramos e esperamos que reconsideren a postura, que reconsideren a necesidade desas obras e que se queren facer, por suposto, algunha obra de mellora que digo, como as que dixen, que sea, pois, despois de falar que veciñanza e despois pois de adaptarse ao que os veciños e as veciñas do entorno, sobre todo de Gures, pois crean necesario, non? Supoño que o farán así, ou esperamos que o fagan así, e mentras tanto, por suposto, estaremos expectantes, digámoslo así, para iso, para que todo o que se faga neste sitio tan bonito pois sea adecuado e sea o que precisamos, e non obras como xa se viron na Costa da Morte que non valeron absolutamente para nada, non? Creemos evidentemente que é hora de cambiar a maneira de facer as cousas, e esta é unha oportunidade que non, dende logo, que non debemos de perder, e que ademais, pois, bueno, a xente que nos dedicamos a isto da política de alguma maneira debemos de pelear porque así sexa. Boa, son María Lado, son escritora, son da Costa da Morte, son de C. Estou moi emocionada de estar aquí na Baleeira, que é un dos sitios míticos da miña infancia e da miña vida adulta. Sinto moita mágoa de que queiran derrubar partes deste patrimonio industrial que creo que deberíamos conservar. Tamén é un sitio moi importante para min porque forma parte así do meu imaginario persoal, nun libro que é dos que máis disfrutei escribindo, que é Nove, a presencia das baleas e da baleeira deste sitio en concreto é moi importante. Entonces sinto así unha relación sentimental co entorno. Precisamente quería ler un dos poemas de Nove, que é un dos textos que máis disfruto lendo, sobre todo porque foi dos primeiros que aprendín de memoria. Un texto que di así: no cabo máis occidental da costa rompen as mareas de máis encher, e a illa é apenas unha pedra na que morde o mar. Hai que fixarse moito, porque ata a paisaxe é engañosa. Xira, leva ese aire lento de balea e vai desaparecendo debaixo das ondas. Na illa sábeno, e chaman a esta rexión mínima Novembro, porque é cruel como un amante. Saben que os cormoráns vixían os homes, intentan evitar que fuxan envoltos nas mortallas dos ausentes e amárranos á terra con cordas que non se ven. A marea sofre e desfaise en escuma por dar con eles. E danlle ese nome por iso, porque aquí é onde veñen parar os cargueiros que enjule o mar, e os fardos arrastrados co seu peso de mortos chegan ata as furnas onde se ajochan os mellores percebes e aniñan entre eles. Ali agardan polos dedos cegos dos homes, cóllenos polas mans para que o mar os aprete.
Todos na illa o saben. Novembro é o lugar onde o mar desexa a carne. Sabe os nosos nomes íntimos. E é por iso que os percebes enjañan con voces de serea. Bueno, son Xaime Trillo, son de moi pretiño daqui, de Bustelo, que é unha aldea que está terra dentro, pero está moi preto do mar, e por iso estou vinculado emocionalmente ao mar. E vou a ler un poema, que é un poema que sempre me din que non falo de min nos meus poemas, que fago poesía a confesional, pero en este falo de min. E tamén sale, de paso, que vou a reivindicar que se lle dé axeito a este desleixo, tamén recuperar a vaca de Fisterra, que Fisterra, nin a Costa da Morte, non é o mesmo sin a vaca de Fisterra. O poema titúlase A Casa. Nesta aldea que esmorece, e con estas que agora son pedras abatidas, os bisavós fundaron unha casa. Desde aquí oíase a buguina do faro de Fisterra cando había calice. Aquí resiste a memoria do meu avó. Recordo cando nos íamos con el camiño forestal adentro, nas mans. Levaba un machado coas súas iniciais feito polo seu compadre ferreiro nunha forxa que xa non existe. Meu avó era carpinteiro, sabía os nomes das árbores e os nomes dos pasaros, coñeceu a guerra de mozo e aló namorou dunha moura e abrazou a idea do imperio. Despois emigrou a Buenos Aires. Xa de vello, no taller que levantara a pé da vivenda, fixo o seu cadaleito para a última viaxe. Nun cuarto da casa morreu unha nena con difteria en 1936. América Canosa Lema. Era irmá de miña nai en agonía, cos olliños que se apagaban. Vi unha bandada de pasaros negros. A morte andaba moito a ceifa e non respectaba os meniños. Aquí, na cociña da casa, a miña avoa Manuela, a cachana, cocía sabadeiras de broa e facía o caldo para os pobres, con aquelas mans de labradora nacidas para as dádivas. A miña avoa era unha muller pequena e abnegada, non puido ir á escola, pero coñecía a ciencia milenaria dos afectos. Non era a casa forte, a casa levantada sobre a masa común que doaran os veciños. Era a casa labrega, de labradores pobres, de terra gañada con esforzo. Na matria danse os soños que afastan do negror. Cando eu era neno, a casa chamabanlle a Casa Bella. Meus pais ergueran a 100 metros unha nova de tisolo, cos francos gañados na Suiza. Mas eu pasei moitas horas entre as súas paredes e os seus misterios. Lembro ben os últimos días da casa, os muros interiores cos iconos cristiáns, os chineros, a librería mínima, os retratos nos sobrados, toda beirando a ruína. A afluencia da vida aquí foi un río silente. Non houbo nunca esplendor na casa, mentres houbo casa, nin verteu o ceu claridade sobre este abismo, nin houbo ritos que foran rituais de primavera, nin un só día laico, non houbo festa equinocial da vida, só a auga calada e a luz das mans da miña avoa, nacidas para dar. Escollín este texto porque este texto ten unha imaxe que eu sempre ubiquei na miña cabeza, sempre ubiquei aquí na Baleira. É tamén dese libro que se chama Nove. E son as datas sinaladas que é posible entrar na illa. A viaxe é longa e en escuridade inmensa. As vísceras dos cetáceos impiden conciliar o sono aos afogados. En novembro, os días previos, advírtenos as mulleres nas súas mans de joma. Cando as enterran na pelúmida da ribeira, o frío de jume dos nacarados arrinca berros de bisturí que abren as súas jorxas. Os moluscos afíanse nos días anteriores á chegada dos navíos, preparan as súas bocas para a masacre. Son elas as que comentan o caso á porta das tabernas. O tempo vira, os homes afían os seus coitelos, oficio este que tamén fulle de seus pais, e camiñan varias xornadas en silencio, ata divisaren o pequeno porto entre os cantís. Ali, observan as maniobras dos barcos que arrastran os cetáceos. Ao mencer do segundo día, a borraxeira cobre a illa ocultando o todo. Entón só queda descargar o animal cravado e abrir o seu ventre hinchado de mareas. Durante horas, aínda que este nunca se resiste, os homes traballan por amarralo e elas, por outorgar algún repouso ao moribundo, cólmano de ajarimos e de versos amorosos.
Elas, que despois sacarán os seus ollos e tallarán esfinxes dos seus osos descarnados. Elas que saben que un só corte nunca abonda. Sábeno as que conoceron a dor das cesáreas. A mediodía aberto, ven a luz os enjulidos. Cada home toma un afogado e corta a súa lingua e pasan varios meses ata que volven falar, porque é difícil esquecer a dor do animal mentres foron transportados. Queda sempre agochada no interior dos tímpanos e volve nas datas sinaladas para tormento dos exiliados. Vale, vou a recitar un poema deste libro maravilloso de Luisa Castro, o único que escribiu en galego, pero é unha auténtica maravilla, un libro de referencia. Crente Silvia, ten fe. Algún día chegará o Redentor a esta costa, coa súa barca chea de pescado e contrabando. Algún día, cando este cheio a carne de cristián se disipe, chegará o pescador de homes, co meu pai, ata o pescozo de vicio e de doenzas. Botará redes e descansará. Meu pai beberá viño man a man co armador, pero non dorame. Chámome Xosé Iglesias, son un mariñeiro que tiven dende sempre o privilexio de nacer na Costa da Morte. Mismamente, na miña infancia, traballar co barco de meu tío aquí, nas cercanías da baleira cando ainda estaba funcionando. Cando todo este mar, que agora é azul, estaba cheo de grasa, entraban as sardiñas a eito, aí, polo traito, por ese traito que hai aí no Ézaro. Sempre que falamos das baleas parece que falamos de deuses. Para min é que casi lle tería que meter ese nome de deuses. Ora sería imposible falar de que na Península Ibérica se cazase unha sola balea. Esta baleira que vedes aquí, esta factoría, leva pechada xa dende ano 85, dende que a moratoria internacional prohibiu cazar baleas a toda Europa e a casi todo o mundo. Antes dese ano 85, aquí en este sitio, que por certo é tan fermoso, hubo dúas etapas onde esta baleira estuvo funcionando. Os primeiros que chegaron aquí a traballar en este sitio, ademais en este sitio agochado, lonxe da civilización, porque o despezamento das baleas existe un sitio onde se poda escapar deses cheiros terribles que se emiten cando se está despedazando. Nos anos 20 chegaron aquí os noruegos e instalaron a primeira factoría, o sea que este é un lugar cheo de historia. En ese costado de estribor deste Leviatán, a principios do século XX, nos anos 25, chegaron con material en un mercante pequeno chamado Blur, que por certo embarrancou aí. Imaginadevos se pudera gravar daquela, se existese o vídeo, cantas cousas pasaron aquí en este momento, non? Un barco aí varado que se desfixo, un mercante. Estiveron traballando 5 ou 10 anos, parou a caza das baleas, pero nos anos 50 empezou a caza das baleas a nivel industrial na Península Ibérica. En toda a Península Ibérica hubo 4 baleiras, unha en Cádiz, a de Quetares. En Galiza, nada máis e nada menos que chegou a haber 3 baleiras. A de Morás, en Lugo, a de Masó, a balea en Cangas, e esta, a de Caneliñas. Temos ben claro que o pasado foi un pasado horrible. Matar baleas, nunca se debió de matar unha balea, pero ben é certo que a través dos séculos moitos povos costeiros sobreviviron as súas poblacións a base de matar cetáceos. Xa no século XV os vascos viñan desde alá por todo o Cantábrico pescando e non solamente chegaron aquí a Galiza, senón que chegaron hasta Islandia, chegaron até Canadá. Incluso foron eles os que fixeron que en Estados Unidos fose
xa a finales do XIX e a principios do século XX un gran cazador de cetáceos, non? Por que fago referencia a esta referencia así unha breve historia do que foi esta baleira? Porque todos os povos que tuveron na súa vida un momento no que se dedicaron a cazar baleas, e Galiza foi un pobo que se dedicou a cazar baleas, teñen un recordo, teñen algo, teñen un museo. A primeira vez que vin aquí a bordo deste Leviatán fai 2 anos co Victorio, que estuvo traballando 21 anos cazando baleas, nos narrou todas esas historias e lle dicen, aquí había que facer o gran museo das baleas non a nivel da Península Ibérica, sino a nivel europeo, rendirlle homenaxe a eses grandes cetáceos que precisamente agora están volvendo a entrar dentro das rías, non? O ano pasado unha balea xibarte entrou na ría de Corcobión, as baleas orcas están aí por fora de Fisterra, as baleas azuis, a nós que nos queda de todo eso? É unha vergoña que no intre que en Cee se puseron a despedazar barcos, se puseran a despedazar os baleiros, que Noruega viñera a por un deles, o Ibsa-1, que o levara e que ora ese baleiro, o Ibsa-1, cesa un dos mellores museos que ten Noruega. Que cando se pechou esta baleira viñera a Noruega con trailers, cargara todo o material e o levara para lá, e que eses museos ahora mismo estén funcionando a pleno rendimento, que atraian xente e que produzan riqueza. Aquí, en este sitio, en este lugar maravilloso, en esta paisaxe espectacular, temos todo para facer desta última reliquia que queda de Caneliñas un gran museo. E se pode facer, solamente hai que ter empeño. Si se fan obras de todos os, si se fan autovías, si se fan concellos, tamén se poden facer museos dedicados á balea. É unha vergoña que en toda Galiza, se temos que falar de museos de balea, solamente podamos acudir ao Museo Masó un pouquiño, a Callón, ali tamén outro pouquiño, pero que non haya un referente para que a xente que lle guste a vida dos cetáceos veña, entre e vesas eses esqueletos que se poden recuperar, e todas esas clases distintas de baleas, ese centro de interpretación que fai falta, non? O que non podemos facer é esa última rampa pola que suberon tantas baleas, desfacela, ese muro, o que estuveron atracados os baleeiros, se desfaga e que isto quede todo morto absolutamente. No, señores, no, fomos un pobo cazadores de balea, necesitamos un museo. Vamos a recitar un par de poemas do meu poemario Religión do Mar, donde se fala un pouquiño das baleas. Un deles di así: colisión, abordamos o rosel da noite, a faciana oculta que ven polo leste, as sombras das baleas noctámbulas, ningunha carta marca no papel o vento de proa, os nós estrangulan o fío dos coitelos, nas amuras o ar e a alquimia nos dedos de isóbara, os mamíferos bufan no costado o vapor dos pulmóns, no teito colgan dos brazos do universo os candís, verde estribor, vermella babor, ningún pasaro gralla o rumbo do cardume na Vía Láctea. Esa para rematar esta pequena charla que vos din agora acerca deste lugar, que a min personalmente me doi, todo que sea referente a Caneliñas. Este é un lugar descoñecido, como por exemplo a Illa Lobeira, pero a xente que ven aquí alucina con toda esta belleza que hai aquí, esos edificios de pedra, os que solamente lle fai falta meter, como vedes, un teito e pouco máis para facer un gran museo ou mismamente a factoría. Agradecer aos grandes poetas da Costa da Morte, a María Lado, a Sergio, que me acompañasen os aquí en este acto reivindicativo, e rematar leéndovos un poema que precisamente se titula
como este lugar maravilloso da Costa da Morte, Caneliñas. Nas marxes desta carta, unha balea azul sobrevive a dinamita dos arpóns. A lúa deixa ao descoberto os armeiros no calendario, as puntas do compás atrovesan isobáticas clandestinas. Arde a noite nos ronseis cruzados na arañeira, nas cofas dos baleeiros. Hai marcados coa navalla pentagramas de cantos en baixa frecuencia. Nos areais a quilla abandona as rémoras que fican soas o pairo dos argazos. Os rumbos nesta carta teñen a dimensión do abecedario. No tempo de silencio, o son dos espiráculos rompe a melodía do chapoteo. Os mariñeiros amarran nas cornamusas os fíos da alba. Que medre o mar, que medren os cetáceos e que se respete e que se aproveite toda esta historia que temos aquí para o noso futuro.